E unha sección na que poñemos a proba o que sabedes, non? Un pouco os sabías que do momento, bueno, do momento e do pasado. Pero bueno, no que vos poño un pouco a proba sobre o que sabedes. Como se titula? Sabías que. Non podía haber outro nome. Mira que busquei, pero non me salía. Imos co primeiro, entón. É que esta semana fixe un vídeo sobre isto e pareceume apoteósico, a verdad. Diego, sabíades que Diego, que é unha tartaruga xigante das Galápagos, salvou a súa especie a base de ter moito sexo? Como? Maravilloso. Maravilloso. Cristian, desenvolve. Vas ter que empezar a ver os meus vídeos, Merce? Que eu os teus vexos, pero ti os meus ainda non. Ai, ui, barras, nada. Próxima canción é de Cristian con Bizarrap. Despois falaremos de cancións. Efectivamente. Unha tortuga como yo no está pa ti, pas como... Bueno, Claro, pues, pero como foi o conto, Cristian? había como, non sei se eran 15 especies ou algo así, bueno, que estaban en perigo de extinción, non? As tartarugas gigantes das Galápagos. E que fixo Diego? Pois a base de martillar, como o meu veciño, tivo máis de 800 fillos. 800? Máis de 800 fillos. E, efectivamente, conseguiu salvar a súa especie. Agora a súa especie respira tranquila. Como vos queda? Que fenómeno. Sí, o que dice Roberto. Iba a decir unha bastada tan grande. A mí me dieron moitas bastadas por diante, pero caleinas todas, Por qué? Ai, Dios mío. Só vou dicir unha cousa que na pille ben, pero houve unha persoa famosa que como que falou da calidade do seu seme. Entón eu acordeime desa persoa. Para que non pille ben e para que non o vou dicir. Acabouse. Maravilloso. Pois a tartaruga sexy. Tocar en espadas. Efectivamente. É que toda a especie van ser irmãos, a ver como resolven iso. Con paciencia. Con cuidado. Cuidado. A ver, dalle, Cristian, así. Dalle. A ver. Bueno, como o tema vai polo tarot, o horóscopo e todo isto, vou facer unha de cada. Unha de tema random, outra do horóscopo. Unha de tema random, outra do horóscopo. Sabedes que este novo ano 2023, pois, houve un usuario de Twitter que lanzou que existía un novo signo do zodíaco, chamado o Fiuco. Entón, toda a xente ao levantarse dicía, como que xa non son Saxitario? Iba a decir, Saxitario non é unha forma moi correcta de dicilo, que xa o diremos despois, xa explicarei. E dícese arqueiro ou seteiro, se non me equivoco. Pero bueno, imagínate que te levantas ao día seguinte e non eres seteiro, que eres o Fiuco. Pois como te quedas toda a vida sendo un signo e levantaste sendo outro? Pois había un montón de críticas, xente dicindo que non, que se sentía identificado co seu signo anterior, non sei que. Pero a NASA desmentiu isto. A NASA desmentiu que existira este novo signo. O sea, nun comunicado, debido á repercusión que tuvo, desmentiu, non? Cal é a razón? Pois que hai 3.000 anos, hai máis de 3.000 anos, os babilonios inventaron os signos e decidiron deixar fora este signo chamado Fiuco porque, bueno, para cadrar máis que nada os tempos, non? Decidiron que foran 12 como os meses do ano e tal. É iso, Curioso. Teño que dicir que esta noticia de que se aumentan os signos do zodíaco se escoitou máis veces, non? Sí, levas escoitando moitos anos, sempre salta a noticia de que tal, pero bueno, este ano volveu a salir. A mí o que me chama a atención desta noticia é o da NASA. É dicir, a NASA, en plan, nós sabemos de astronomía, pero vamos falar de astroloxía tamén. Isto chama a atención que saísen a dicir iso, non? Efectivamente. Claro, exactamente. Creen no horóscopo, estou impactado. Fagamos unha pregunta eu a vos. Que conteste o chat tamén sobre isto. Como vos sentiríades se vos levantades ao día seguinte e xa non sodes o signo que sodes hoxe en día? Que sodes, pois, o Fiuco, ponte. Engañada, traicionada. Hombre, levo sendo toda a vida Tauro para que non me digan que son, non sei, Aries, non. É que non. Eu teño que dicir que eu estou moi a gusto sendo Libra, sendo Balanza, perdón. Estou moi a gusto nesa posición. Eu sendo Touro tamén, sí. Eu quedo Eu Balanza. sendo Virxe tamén. A seguir así, campeón. Veña. Di Héctor, non aturei o bullying por ser Capricornio, 32 anos para nada. A min que non me mareen. Efectivamente. Aquí falamos de indignación, igual por un día máis vello ou igual. Claro. Bueno, pois vamos co seguinte. A ver.
Sabías que Gaby non utiliza ningún produto para o bigote? Por iso vos preguntaches outro día. Mira, este que lle importa? Levántase, ai, mira, para o bigote botarlle algo. Este chaval. Súper descarado, sabes? Le preguntei a semana pasada, creo, non? Ou cando foi? Sí. Non sei, Por iso me estabas estalqueando hoxe. Este chaval. O mellor dato dos días que... Sí, nada. E onde a película Sonic 2 atopei un claro parecido. Jim Carrey e Gabri. E se eu creo que isto é unha fake news, que pasa? Non é fake news, non? Non sei, a min foi declaración directa del. Si el mentiu. El foi a fonte, como vos xornalista, el foi a fonte primaria. Claro. Este dato fixo que este día collera relevancia, sí, señor. ¿Ves? Recordaremos este día. Cambiou a historia. O curso da historia acaba de cambiar. Efectivamente. Bueno, dai o seguinte. Bueno, isto é o que dixen antes, que os signos do zodíaco foron creados polos babilonios hai máis de 3000 anos. Sabíades este dato? No, nin Eu idea. sabía que era unha cousa de hai tempo, Pero, o sea, nunca vos plantexastes de decir, pois, sí, os signos tal, pero que nos creou? Porque eu nunca mo parara a pensar hasta que saliu o tema do fiuco este. Pois, a ver, tamén che digo que o sea, o tema de que así que é verdade que agora somos como un pouco máis non me está saindo a palabra desto de que temos evidencias e a partir das evidencias pois como que empíricos, non me estaba saindo e somos máis empíricos, non? Tamén porque como que somos máis capaces de xustificar certas cousas coa ciencia, pero hai máis de 3000 anos había cousas que a xente pois non se podía explicar, por eso tamén era o que falaba antes Belén, é dicir, toda a atribución ás deidades, de, por exemplo, cando eran politeístas, porque de alguma maneira había que explicar que chovera, é dicir, isto é porque Zeus está cabreadísimo, está mandando unha trompa de auga que nin diola, tal. Entón, claro, sí que ten sentido. As gaviotas traen aos nenos, como dixeras nun directo. Mira, basta, basta. Sí. Ademais, tamén serve de pegamento social, que é para o que funciona hoxe en día este tipo de cousas, que igual empíricamente non lle damos a importancia que non hai que darlle, porque non teñen evidencia científica, pero si fai que a xente pois teña algo do que falar, polo menos, ou identificarse, crear grupos, tal, bueno, cada un que crea no que queira. Mentre non moleste ni manque ninguén. Bueno, pois imos co seguinte dato, entón. Vamos. Sabíades que o orgasmo dun porco pode durar ata 30 minutos? A verdade é que nunca me planteei, Cristian, que é unha cosa que nunca me cheguei a plantear. En plan, no. Cristian, onde estabas ti cando eu facía o programa Chámalle Sexo? É que vai a fichaje... Bueno. Eu era un fichagón para ese programa. Preguntaríalle a Raquel Graña, sexóloga, si sabía que o orgasmo dun porco pode durar ata 30 minutos. É máis, voulle mandar esta foto e xa vos contarei a reacción. E a ver que dice. No próximo, efectivamente. É que eu miraba os comentarios, isto lino en varias páxinas, porque para asegurar que non era unha fake news, e os comentarios multiplicábanse nesas publicacións, era en plan, quen me dera ser porco, que non sei que... A ver, pero 30 minutos... Cuidado, pero bueno. Media oriña, Tamén lin que se podían quedar dormidos mentras o practicaban do esforzo que tiñan que facer. Cuidado, Tô cansiño. Maravilloso. A martillar e quedábase dormido, fulano. A vida sexual dos porcos, pois claro, un tema de interese. Gabri Fuentes, falache de moita cousa do reino animal no informativo, olvidache un detalle de importancia nacional. Importantísimo. Quería deixarlle a exclusiva, Cristian. Vale. Teñen que aproveitar antes de que lles chego San Martín. Arroba Pacman. Ai, mi má, como está xente do chat, está inspirada. Sabías que en galego os nomes dos signos do zodíaco son diferentes? E isto é o que vos decía antes, o de seteiro e arqueiro, ou, por exemplo, augadeiro, que ven a ser acuario. Sabíades que os cabaliños de marmacho son os que teñen as súas crías? Eu isto sí que o sabía. Eu tamén. Pois eu hasta hoxe non.
Sí, é máis, é super curioso. Vou a ver se atopo un vídeo dun... Bueno, que pasa que, claro, non sei se temos dereito de emisión. Non vou mirar se o atopo. Pero é super curioso ver un vídeo dos cabaliños de mar pois tendo as crías porque os expulsan como un montón. Sí, Sí, é Unha super pasada. curioso. Como os cans de Merceonte, non? efectivamente. Mira que ben o supestes, Cristian. Nin que estuveras ali, para velo. De momento ainda non tuve unha oportunidade de ir. Que sabía como sabía. Non recibí unha invitación formal. Oh, wow. Cristian, cando che salan menos bastos falamos, vale? Veña. Date Mais conta ouros que- e menos bastos. Tamén. Efectivamente, máis ouros e menos bastos. Pero tiña moitísima espada. Eu só dixo iso. Bueno, o seguinte dato. Mima o virxe, como van hoxe? Bueno. A ver, espera, que me estou En algún poñendo momento terá nerviosa. que acabar, non? Bueno, mellor cambio. Cantas terras tes. Bueno, non vou a decir ese dato mellor. Sabías que o cacahuete é un ingrediente da dinamita? Ollo. Pero eso, verídico. 100%. Verídico. Increíble. É un componente da glicerina, que a súa vez é un componente da nitroglicerina, que a súa vez é o componente principal da dinamita. Claro, Maravilloso. trinitroglicerina, TNT. Ten sentido. Agora, é un sabías que, pero facéndovos participar. A que horóscopo pertence esta imaxe? A, chino, B, inglés, C, celta. Claramente, claro. Pois veña, oa. Sí. Efectivamente, pertence ao horóscopo chino. E vos que horóscopo sodes? Bueno, o horóscopo chino identifícase con cada un cun animal e dependendo do ano no que naceras, pois eres un ou outro. Eu, por Eu son unha exemplo, tigresa. ti eres unha tigre. É un Tigresa. dragón. Con este pelo xa podía ser león, vamos. Xa dicen, confundíronse, dixeron que era celta. Bueno, empeza por Z tamén, di. Efectivamente. Pero os ingleses sabíase que era todos. Veña, verdade a seguinte, que é outro deste estilo. A que horóscopo pertence esta imaxe? A, afgán, B, hindú, C, celta. Hindú, non? Sí, eu diría que hindú. Sí, parece, non? Ese Kumba o Brixa. sí, son Tula, con aí sí, tamén. ¿no? Carca, Sí. Esvini, Rebati. hindú, Sí, eu sí. diría, sí, Hindú, hindú. Hindú. E este xa non me paro... Bueno, efectivamente, é o hindú. Hindú. Pero este, se deixamos a pregunta en branco, non resta. Este, efectivamente, non vos lo vou explicar, porque hai aí moita letra de Dios, sabe Dios o que significa cada unha. E entón, intentei buscar un poquinho de información, pero nada, baseabas en que eran 12 signos, que eran os do medio, os de fora nunca adivinhei que significaban, non atopei en ningún lado. Entón, iso, son os do medio. Tula, Viristica, Danu, Macara, Kumba, Mina, Mesha, Brisha, Mima. Bueno, que non sigo porque estou dando pena pronunciando. E con isto chegamos ao final do Sabías que? Pois moi ben. Moi guai.